Ben, imos ir comezando con esta terceira ponencia do profesor Emilio Grandío sobre a disputada herdanza dos Franco de Meirás a Casa Cornide. Emilio Grandío é profesor titular da Universidade de Santiago de Compostela. Agora mellor. Ben, decía que é profesor titular da Universidade de Santiago de Compostela, dentro do grupo Hispona, ten unha dilatada traxectoria no campo da investigación vinculada a diferentes movementos políticos e sociais nos anos da Segunda República, os seus estudos, por exemplo, sobre a dereita galega ou sobre o republicanismo, tamén sobre represión franquista, de xeito máis recente, por exemplo, os proxectos sobre represión institucional sobre os concellos das provincias da Coruña e Pontevedra, os proxectos Xeración Perdida. Tamén desenvolve estudos sobre o franquismo e sobre, recentemente, a transición. No campo que hoxe nos ocupa vai falar sobre un tema que evidentemente entronca directamente co motivo central desta xornada, espazos que están vinculados á familia Franco, que foron herdados pola familia do ditador, os dous máis icónicos, Meirás e Casa Cornide, que son evidentemente lugares con memoria, lugares de memoria, e lugares que, parece que nun futuro máis inmediato ou máis a medio e longo prazo haberá que debatir en torno a esa resignificación, eses usos. Emilio Grandío formou parte da Xunta pro devolución do Pazo de Meirás, da Deputación, promovida pola Deputación da Coruña, que elaborou, e el foi un dos redactores, un informe histórico xurídico, analizando o traxecto histórico do Pazo de Meirás e as posibilidades de devolución ao patrimonio público, e tamén formou parte da Comisión de Expertos promovida polo Parlamento de Galicia, que deu lugar tamén a outro informe histórico xurídico no que el participou como redactor. Actualmente tamén é integrante desa comisión destinada a reflexionar e a realizar propostas acerca dos usos futuros do Pazo de Meirás, co cal unha persoa que nos pode dar esa visión desde o campo da historia e tamén desde o campo da súa praxe máis próxima nos anos en torno ao tema que nos ocupa. Sen máis, deixo-vos con el, despois daremos paso ao debate das tres ponencias da mañán. Bueno, antes de nada, moitas grazas. Agradecer, evidentemente, o convite que se fai por parte do Consello da Cultura Galega para participar nestas jornadas. É sempre un auténtico halago que me presente o meu compañeiro de traballo aquí presente á dereita, Manuel Pérez Lorenzo, entre outras cuestións, porque é un auténtico halago que alumnos teus estén donde estén, e que, ademais, compartamos, dende fai uns anos, un camiño, con moitos máis, evidentemente, un camiño neste sentido. Nun sentido que se decía na ponencia anterior, basicamente, ese valeiro de contido do que significou o franquismo neste país, ese valeirado, digamos, case intencionado de contido, está causando, eu creo, nos causando moitos problemas. Moitos problemas que, a día de hoxe, os percibimos dunha maneira bastante máis clara que fai 10, 15, 20 anos. Creo que o contexto que temos, o contexto mundial e o contexto social, fainos ver cousas que fai 10, 15 anos estaban aí, evidentemente, pero que ahora temos ben presentes. Nese camiño, creo que traballamos boa parte dos historiadores que compoñemos non só o Grupo Hispona, senón moitos máis investigadores, como Carlos, Manuel, que evidentemente pertence ao Grupo Hispona, e que participamos en todo isto.
É un camiño no que creo que temos que converxer, e a miña ponencia vai ir un pouco nesta situación. Creo que este título, este tema, basicamente foi me encomendado polo meu amigo e coordinador Núñez Seixas, o profesor Núñez Seixas, dende a perspectiva de que nos tres procesos no que se encontra agora mesmo as propiedades dos Franco, por certo, ningún deles aínda rematado, isto temos que ter en conta xa de saída, non é un proceso rematado, e cada un ten os seus plazos, cada un ten as súas institucións diferenciais, cada institución ten os seus tempos, isto hai que telo moi en conta, pero o camiño parece que converse. Bueno, pois, nos tres procesos eu estou involucrado de unha maneira ou de outra, non? Falaba tanto na Casa Cornide como no tema de Meirás, como no tema da Comisión das Estatuas, non? Respecto á recuperación das estatuas. Por lo tanto, de todas maneiras, eu non quero, creo que todos os que estamos aquí, moitos, non quero ir, é dicir, ser moi extenso na cuestión de explicar como foi o pasado de todos eles, ni siquiera de explicar como foi o proceso, non? Quero chegar ao final canto antes, porque creo que o motivo deste, non sei se chegarei, non sei se terei a miña capacidade de contención verbal moi adistrada, pero sí que quero chegar ao final porque creo que é o motivo desto, non? Debatir, falar, discutir incluso sobre a memoria e como facer con lugares de memoria, como resignificar ese pasado que moitas veces que nos costa tanto sacar adiante, non? Ben, teño aquí como 4 apartados, mesmo 5 como a coda, pero quero empezar falando dunha cuestión. Ainda que o título é a disputada herdanza dos Franco, de Meirás a Casa Cornide, non estamos falando dos Franco, sino que do que estamos falando, non estamos falando da familia Franco, sino que o que estamos falando é como se comporta unha ditadura, de como son os seus usos, de como é a súa práctica real. Cando historiadores, é mentira isto de que os historiadores falamos únicamente do pasado. Boa parte dos historiadores, non todos, evidentemente, pero a inmensa maioría das que nos forman nas aulas universitarias. Cando falamos de pasado, falamos de presente. Falamos de presente, falamos de como actuar no presente a través do pasado. E dese relato do pasado que falábamos antes na ponencia anterior, que moitas veces se valeira de contido, porque o grande problema non son os continentes. O grande problema xurídico parece que son os continentes, a recuperación dos mobles, a recuperación dos edificios, etc., non? Das estatuas, etc. Non. O problema é o contido que se vai dar despois nun futuro a isto. Esta é a gran cuestión. Para a democracia, dende logo, debería ser, para a sociedade democrática na que estamos instalados. E a segunda cuestión é que tamén quero afondar en parte, creo que temos que darnos conta dunha cuestión. Cando falaba o profesor Núñez dos lugares de ditador nos que non afondou, non? Senón que afondou máis ben no tema da memoria, de como se chega. Este entorno, tanto a Casa Cornide como o Pazo Meirás, como as estatuas incluso, porque forman parte do Pazo Meirás durante moito tempo, este lugar é un lugar de ditador, pero non é un lugar de ditador como os demais, ou como os máis recoñecidos de outros países, non? Porque este é un lugar de ditador voluntario. É dicir, Franco quere vir aquí, a muller de Franco tamén quere vir aquí. Se escolle, isto é como aquilo que se dice da familia, non? Bueno, pero neste caso o ditador escolle o lugar. Non é onde naceron, non é un museo que se faga onde naceron, non é unha resignificación dun lugar onde tuvo unha actividade política. Non, é algo máis, é un lugar que quere o ditador. E a familia, de acordo? Por lo tanto, eu creo que isto debe ser considerado de saída cando teñamos que abordar estes aspectos. Ben, quero establecer primeiro unha primeira comparativa entre os tres procesos en torno a 3 puntos. Primeiro, a procedencia original dos bens. Bueno, xa sabedes, non vou incidir moito nos 3 aspectos, que creo que están bastante difundidos e bastante coñecidos, son bastante coñecidos. A súa orixe original, o Pazo de Meirás, era propiedade de Pardo Bazán, de Manuel Esteban Collantes, e, polo tanto, é unha propiedade privada. Isto hai que telo en conta, é que é unha propiedade privada dende o primeiro momento. As esculturas, sin embargo, esculturas do mestre Mateo, sin embargo, son propiedade, evidentemente, pública.
pero reafírmanse a súa propiedade pública, e forman parte do patrimonio nacional, pero reafírmanse a súa propiedade pública cando o Concello de Santiago, e isto sí está atestiguado, permitídeme que no tema das estatuas non poda afondar no coñecemento que xa teño, vou pasar da maneira máis por riba posible porque evidentemente ainda non está pechado o informe resultante, polo tanto temos que ainda levar adiante debates, pero tamén si vos podo anticipar que está nun proceso, ainda que haxa moito silencio, digamos, si está nun proceso de desenvolvemento importante. Non vos podo poñer datas, porque neste mundo no que estamos é moi complicado, e máis con estes temas, pero, dende logo, si estamos avanzando, xa digo, ben, neste sentido. Ben, as esculturas, evidentemente, forman parte do patrimonio, pero o Concello de Santiago as merca no ano 48. Ben, as merca cun condicionante, isto é importante, que non poden sair do Concello de Santiago e non poden ser utilizados de outra maneira. O caso da Casa Cornide é máis complexo, quizáis, dende a perspectiva dos cambios de natureza da propiedade. Foi propiedade da familia Cornide, inicialmente, dos seus herdeiros. No ano 48 vai a ser adquirida pola Dirección Xeral de Bellas Artes e convertiuse nun edificio público. Esa condición ativo durante todo o tempo ata que, nun momento determinado, se fai unha poxa, unha subasta, en 1962, subasta que gaña Pedro Barrieda Maza e que xa inmediatamente, incluso está atestiguado, atestemuñado na mesma ata de sesións, inmediatamente se pasa, a intención é pasarlle a Carmen Polo. Ben, foi propiedade do Concello da Coruña durante moito tempo e despois se pasou a subasta, xa digo, e pasou a privadade. Ben, o segundo dos parámetros de comparación é a creación da iniciativa pola que se pasa a propiedade dos Franco. Os tres procesos teñen as súas referencias. No caso do Pazo de Meirás, xa sabedes, é unha xunta, un ente, digamos, paralelo, non institucional, pero sí de maneira paralela, cuasi oficial, a Xunta Propazo, que é un grupo de élites coruñesas. Isto hai que terlo en conta despois, precisamente pola elección do propio caudillo, xa falamos. Non nace do propio Estado, pero sí que está de maneira paralela. Nos outros dous casos, das estatuas e da Casa Cornide, semella, presuntamente, que os bens en propiedade de Francisco Franco e Carmen Polo semellan ter a súa orixe nas pretensións orixinais do matrimonio de facerse con eles, tanto no caso da Casa Cornide de Carmen Polo como no caso das estatuas dos dous que estaban, como xa veremos, en Miras. Bueno, que determinarán diferentes administracións. Ben, o terceiro dos niveis de relación é o proceso de transferencia das propiedades. O proceso de transferencia de propiedades, no caso do Pazo de Meirás, bueno, teño aquí algunhas imaxes, evidentemente, no caso do Pazo de Meirás se pasa con dúas escrituras, unha escritura do ano 38 e outra do ano 41, os informes resultantes de todo este tipo de procesos sinalarán que a escritura do ano 38 non é fraudulenta, e a do ano 41, bueno, pues, evidentemente, desfaise nese sentido. É curioso porque o importe da compra, como no caso da Casa Cornide, descende en moi pouco tempo o seu valor. Isto é a cuestión fundamentalmente vencellada ao seguimento da propiedade privada que vai resultar da familia Franco, sen dúbida. Na Casa Cornide, como xa vos dixen, existe unha permuta, o inmoble adquirido polo Concello, o inmoble adquirido pola Dirección Xeral de Bellas Artes, o Concello a permuta coa Dirección Xeral de Bellas Artes, e será sacado a poxa pública. No caso das esculturas do Pórtico da Gloria, ambas figuras eran bens de dominio público, en propiedade do Concello, e de repente, nun proceso que xa vos digo, non podo ser moi explícito nesta cuestión, no ano 61 aparece cunha tentativa de, entre comillas, blanquear a propiedade como para unha exposición, xa que aparecen como propiedade da familia Franco. É dicir, hai un lapso entre o ano 56 e o ano 61 do que hai moi poucas pistas, pero que este é o proceso en sí, en xenérico. Ben, os tres procesos
como dicía ao principio, están en ritmos e en tempos distintos. Ningún está completo. O Pazo de Meirás está a xudice. Está no proceso do Tribunal Supremo neste momento, da apelación ao Tribunal Supremo. No caso da Casa Cornide, foi declarada Vic fai moi pouco tempo, por lo tanto, está nun período que podemos decir moi afastado no tempo, como aconteceu no Pazo de Meirás, que foi declarado Vic uns anos antes, pero si hai realización de informe histórico e informe xurídico para poder plantexar unha demanda, pero ainda non está plantexada. No caso das estatuas, a Comisión de Expertos, como xa vos digo, está a piques de rematar os informes correspondentes. Ben, en todo isto, que é a presentación por riba do que viñamos a falar, bueno, isto, por exemplo, unha foto para presentarvos un pouco, a foto do Pazo do Marqués de Ximonde, do Conde de Ximonde, no que vedes perfectamente onde estaban situadas as estatuas antes de ser retiradas, na parte frontal, na porta, a dereita e a esquerda. Estas son outras fotos tomadas por eses anos aproximadamente no ámbito da Catedral de Santiago. Este, evidentemente, a Casa Cornide, a presentación creo que é bastante obvia. Este é o proxecto que se fixo, porque en principio esa permuta se fai para tentar facer un edificio público que é un conservatorio. E esa permuta permite facer o conservatorio nun lugar máis lonxano da cidade e comprar o Concello da Coruña, comprar este edificio para subastalo e pasarlo a Carmen Franco xa directamente. Ben, eu creo que aquí hai unha cuestión que temos que ter... Non teño aquí, pero aquí. Eu creo que aquí hai unha cuestión que temos que ter en conta, de saída, a necesidade dos historiadores. Falamos ata agora, falamos de historia, falamos de memoria, como xa dixen ao final da intervención anterior, creo que a ponte establecida entre historia e memoria é o motivo fundamental do que estamos aquí, en relación cos lugares de memoria do franquismo. Hai dúas necesidades claras da aplicación do coñecemento histórico nestes procesos. Un deles é as diferencias entre o público e o privado nunha ditadura. Non é o mesmo, en que se chame da mesma maneira a administración pública nunha ditadura que a administración pública nunha democracia. Os seus usos son fundamentais. O segundo dos puntos, este punto evidentemente vai conlevar un afastamento da xente, da sociedade respecto á administración, unha autocensura individual respecto ao tratamento do público, fuxir realmente do que é agora pública. Ben, o segundo dos puntos é a necesidade de marcar, dentro da perspectiva da historia, que somos especialistas que podemos facelo, os contrastes entre a imaxe e a práctica da ditadura. A imaxe da ditadura é unha imaxe lineal, unívoca, reveladora dunha verdade oficial, unha información propagandeada cun cañón único, prácticamente poñendo como dúas tapadeiras prácticamente de cabalo cara adiante, un cañón con moita intensidade, pero enfocando únicamente en 3 ou 4 liñas importantes. Sin embargo, a práctica da ditadura pouco ten que ver con eso, e iso o sabemos. Por qué? Porque a opacidade non é tanto da imaxe da ditadura como a opacidade da práctica da ditadura. E isto da ditadura conservadora que tivemos, unha ditadura de dereitas, e que hai que telo en conta. Eu creo que hai algunhas cuestións que afondaremos máis neste camiño. Ben, o segundo dos puntos dos 5 que quero plantexar é por que Franco elixe esta zona. Por que Franco elixe esta zona e elixe para o seu tempo de lecer e para o seu tal. Porque Carmen Polo non é só Francisco Franco, é que Carmen Polo ven moito máis que Francisco Franco dentro dos anos 50. A mellor pode vir 3-4 veces ao ano a Coruña. Por iso a necesidade do palacete da Casa Cornide. Non necesariamente para residir, porque ela non residiu ali, digamos, tempo prolongado, ali recibía visitas, pero non residiu ali ata despois, xusto despois da morte de Franco, o cual é curioso, non? Pero é curioso dentro da perspectiva dunha relación de parella, non é tan curioso. E isto temos que plantexarlo tamén. Ben, Meirás non é só o espazo patrimonial do Pazo. Meirás, volvo a insistir, é a zona. É un entramado de poder na zona, dependente moito das élites coruñesas,
e de Ferrol tamén, pero das élites coruñesas durante décadas. E este entramado de poder que ten o seu espazo de veraneo nesta zona se interrelaciona de maneira compacta. Unha das cuestións que nos permitiu observar isto foi precisamente indagar no proceso da Casa Cornide. É dicir, a familia dos Cornide, aínda que nestes momentos, no século XX, xa non ten unha puxanza, digamos, pero a familia dos Cornide tamén ten unha finca cerca do Pazo Meirás. Os Barriet tamén teñen unha finca cerca do Pazo Meirás. É dicir, estamos falando de tradicións, de relacións nesta zona, de élites moi pudientes, a nivel local, pero que teñen unha alta conexión co Estado. Non esquezamos que Cornide era o presidente da Real Academia de Historia. Ben, e Barrié, evidentemente, xa sabemos o peso que xogaba no século XX en Galicia e en España. Ben, non é só ese entramado de poder, é que o que movía... A ver se... Bueno, o que movía a chegada de Franco, quero decir, isto hai que consideralo tamén, non? Hai circunstancias moi semellantes nos tres procesos. Hai idénticos persoaxes implicados. Peña María de Llano, por exemplo, Pedro Barrié da Maza, Alfonso Molina. Bueno, son as élites da cidade, sen dúbida. Hai unha participación directa, pero moi opaca, das institucións públicas do franquismo. Xa non estou falando da Junta Pro Pazo, que é unha maneira casi apresurada de tentar conseguir unha finca de verano para o caudillo, non? A ver que escolle o caudillo, non? É unha maneira casi apresurada. Estou falando de que as institucións públicas no proceso, tanto no proceso das estatuas como no proceso da Casa Cornide, prácticamente non hai referencias delas. No caso das estatuas é moi obvio, non hai restos, non? Contrastando con que, cando se consiguen as estatuas no ano 48-49, o alcalde da cidade, Sarmiento Guerra, fai pública ostentación da súa compra, non? Sin embargo, no proceso, ata que podemos percibir outra vez no 61, a opacidade é absoluta respecto do rumbo desto. E no caso da Casa Cornide, 3/4 do mesmo. A opacidade é absoluta ata o punto de que, como xa vimos aquí en parte, esta carta, que está difundida xa tamén moito, conseguida nas pesquisas de Carlos Lavío e de Manuel Pérez Lorenzo, xa no proceso de pesquisa de Meirás, dende logo dice ben claro, non? Todo isto se debe a la preocupación que has tenido en unha carta ao subsecretario de Facenda de Madrid, de agosto 62, no momento xusto en que se fai a subasta, no momento xusto, e todo isto se debe a la preocupación que has tenido de preocuparte personalmente de resolver el expediente, y así se dice ver tanto al caudillo como a la señora, que están muy agradecidos a tu gestión por los años que llevaba para resolverse y no tenía fin, ¿no? Ben, é bastante evidente esa intención, ¿no? Ou, por exemplo, que en todos os procesos, en todos eles, nos tres, hai unha presencia directa dos Franco neste territorio. Xa sabemos o do Pazo Meirás na cuestión do proceso das estatuas, tamén hai unha implicación, se supone, xa digo, unha implicación directa de Carmen Polo nesa elección, para entendernos, e no caso da Casa Cornide tamén é moi claro. Cando se falla a subasta, neste momento, os Franco están aquí en Meirás. E hai unha cena de gala cos Franco, quer dizer, a sensación de poder dos Franco é moito maior, como xa vimos, cando está que cando non está. Vixianza por todos os lados, todo o mundo sabe que está Franco aquí, vale? E a sensación de que o Estado chega á cidade, se instala con todo o seu poder, non? Ou, por exemplo, tamén, esta é unha cuestión que teremos que afondar tamén nun proceso de pesquisa posterior, a tardía consideración de Vic de algúns dos inmobles. Isto pasa con moitos inmobles históricos en Galicia, é verdade? Pero, neste caso concreto, sí que a tardía consideración de Vic deberíamos tamén terlo en conta como un elemento común a todos eles, estes tres procesos. Ben, bueno, Franco o que quere realmente, esta é unha das cuestións que falando dos usos de Meirás tamén debatimos e debatiremos, Franco o que quere é realmente co Pazo de Meirás é un lugar vencellado á tradición, vencellado á nobleza.
Eu creo, pero ainda así, iso é unha explicación moi, creo que bastante sinxela. Bueno, vale, quere volver ao pasado, quere representar a historia na súa figura, se considera unsido por Deus, que é verdade, hai testemunhas que dicen eso, e polo tanto... Non. Vamos a ver 4 puntos nos que creo que todos eles, evidentemente, son indiciarios, pero que creo que en conxunto nos dan unha idea de por que Franco quere estar aquí. Xa. Ben. Vale, 4. A primeira é que, evidentemente, Franco elixe esta zona porque pode estar cerca de Ferrol, porque está cerca da súa irmán, porque esta zona, evidentemente, lle trae recordos da infancia, bucólicos, pero, bueno, eso existe. Pero, ben, non creo que sexa o maior estímulo, pero isto, desde logo, influe. A segunda é a orixe, o segundo dos puntos é a orixe desta ofrenda. Franco quere vir a Coruña, pero hai que ter en conta as grandes relacións que ten antes do 36 Franco coa súa vida no ano 32 como xefe da 15 Brigada de Infantería de Galicia. Coñece a Pedro Barrié cando menos que saibamos antes disto. As relacións de Carmen Polo con xente venceda das élites coruñesas tamén nos indican que tamén existe. Unha terceira cuestión é o papel simbólico, altamente simbólico, retrotraemos o ano 38, o 36. O Pazo de Meirás non é o Pazo de Meirás, son as Torres de Meirás. As Torres de Meirás, que son unha propiedade da xa fallecida Pardo Bazán, dos seus descendentes, que ten un dos descendentes ou un dos familiares, o xeneral Cavalcanti, moita relación con Franco. Desde logo, estivo implicado en moitas conspiracións de maneira común, pero, ademais, non só iso, senón que ten unha relación en Marrocos desde o primeiro momento, etc. E relación tamén a través de Alfonso XIII. Tamén. Ben, bueno, home, non é extraño que Franco... Cavalcanti morre o 3 de abril do ano 37. Pero é verdade que antes, para Franco, a visión do Pazo de Meirás, perdón, das Torres de Meirás, é a visión dunhas torres decrépitas cunha biblioteca que lle dará un prestixio, digamos, pero que é unha posición de prestixio evidente, pero cun compañero de armas. Quero dicir, isto hai que telo en conta tamén, a relación de por que iso non allete, non? Por poñer un caso, non? E a cuarta, hai un cuarto elemento ainda non desenvolto suficientemente, pero que nos tropezamos, ademais, cando fixemos as primeiras visitas a Meirás, que ese árbol xenalóxico que enlazaba os Pardo Bazán cos Franco. Claro, Franco ten, acordadevos de que Franco, cando firma Raza, é Juan de Andrade, no ano 41. Dende o Pazo de Meirás vese a Torre dos Andrade. E vimos todo un árbol xenalóxico que o enlazaba directamente, supostamente ou non o sei, pero que o enlazaba directamente. O que sí é certo é que esa vinculación, ese vencello, existía. Vale? Ben, e tentemos avanzar cara a actualidade, porque, senón, vai se mir o tempo. Ben, bueno, tiña aquí algunha relación sobre o terceiro dos puntos, sobre a importancia que ten, como falaban tamén na ponencia anterior, que falaba Monse, creo que non hai que falar únicamente no Pazo de Meirás e de todo o que se está facendo, non hai que falar únicamente senón que do que se fai antes do ano 75, senón que hai que falar do que se fai tamén despois. Non hai outro camiño, isto quero resumilo moito, pero non hai outro camiño máis que entendelo dende unha perspectiva de un proceso democrático. A democracia entende 40 anos despois, ou casi 50 anos despois, da transición, que hai determinadas eivas que ten que solventar. Isto que poden ser palabras, digamos, moi ocas, para entendernos. Sin embargo, hai que ter en conta que isto, como ben enlazaba, como intento enlazar tamén coa disertación do profesor Núñez Seixas, isto procede fundamentalmente dese primeiro inicio do século XXI, procede dunha ola de memoria arramplando cos conceptos históricos e que fai mover a historia e a historiografía dun xeito espectacular. Procede tamén dunha conmemoración da Segunda República do ano 2006 na que se fai o ano seguinte
e todas esas repercusións. Fai o ano seguinte a lei de memoria, chamada Lei de Memoria de Zapatero, que non é lei de memoria, se sabe, é lei de reparación de vítimas, etc. Ainda onte, isto é unha cuestión que sí me gustaría indicar, que posiblemente saia un debate despois, se queredes, pero a lei de memoria de Zapatero, me preguntaba un xornalista onte se a lei de memoria de Zapatero anticipaba a próxima lei de memoria. Bueno, eu é que creo que non se poden entender unha como anticipo doutra. Aquela lei de memoria do ano 2006-2007 se fixo pola presión, evidentemente, do movimento cívico, pero sempre se considerou que era, ademais, moi feble. Pero os contextos, se analizan os contextos temporais dos anos 2006 e do 2021, e saen en só 15 anos, contextos ben distintos. É dicir, o contexto no que temos é que somos capaces de ver xa tangible, tocar a presencia de posicións de ultradereita, non existían de tal calibre no ano 2006-2007. Iso cambia radicalmente a percepción da sociedade respecto de como a democracia ten que defenderse. Creo que non hai que vela como unha anticipación máis alá de que, evidentemente, se o analizamos dunha clave estrictamente política, os dous gobernos do PSOE son as que levan adiante esas leis. Pero eu creo que debe verse de unha perspectiva tamén contextual. Creo que demos un salto adiante, no caso concreto de España, no caso concreto de Galicia, con esta avanzadilla que representou Meirás. Para moitos, isto xa irá ao final da miña intervención, creo que representou un paso adiante e un cambio nesta perspectiva. Ben, quería falar do proceso democrático, quería falar de todas as movilizacións que existiron, quería falar de como se contextualiza, non vou ter tempo, sinto moito, pero de como se contextualizan dentro da etapa histórica máis plena, de como isto é un proceso da democracia que pode tardar máis ou menos. Nos tempos, evidentemente, habrá opinións, evidentemente, pero que sí é certo que o proceso é ben claro. Hai un proceso, cando se facía esta primeira contraboda, do ano 2008, me parece, cando se facía esta primeira contraboda, isto, vamos, me acordo de estar falando, era unha aposta moi arriscada. Unha aposta moi arriscada que estaba no fío da navalla, entre o que podía pasar. Pero funcionou. Se aproveitaron os medios de comunicación para sacar, visualizar un tema, porque esa é a cuestión. O Pazo de Meirás estivo sempre aí. Esta mole, aquela mole da lei, non se pode quitar, nem levar dun día para outro. Pasas todos os días por ela. A vez todos os días. Pero durante moito tempo, dentro dos anos 80 e pico, que rematan, digamos, as tentativas institucionais de comprala, non, por parte da Deputación e da Xunta de Galicia e do Concello da Coruña, no ano 86, 84, 86, ata o 2008, pasaron 20 e pico anos, un cuarto de século, no que o Pazo de Meirás seguiu estando ali. Non se move, pero se visualizou. A partir deste momento comeza a visualizarse. Comeza a visualizarse tamén con aparicións de informes xurdidos directamente dos arquivos da Administración do Estado, na que falan de que aquelo non fora unha contribución voluntaria de funcionarios. Non. Falan de que houve directamente un prorrateo a todos os concellos. Ano 2008-2009 apareceu ese informe nun diario. Ben, a partir dese momento comeza tamén, e isto hai que contextualizarlo así, as investigacións que facía Carlos Babío, de repente, sin tan de repente, atopa no apoio dun historiador como Manuel Pérez Lorenzo a capacidade de levar adiante unha proxección do que representa, de visualizar o que representa Meirás. E isto é unha cuestión que empeza pouco a pouco, é verdade, pero que vai tomando un corpo. Posteriormente, o proceso que tamén falaba Monse Fajardo, as institucións públicas, primeiro unhas, logo outras, vanse sumando. Todo este proceso máis ou menos o coñecemos, non? Vanse sumando. Ata que chegamos, o que ben decía, coincido totalmente, co alcalde de Sada, Benito Portela, ata que chegamos á aprobación parlamentaria do informe do Comité de Expertos para a reclamación do Pazo. Aprobación unánime de todas as forzas políticas. Iso significou moito máis que todos os demais procesos, non só investigacións históricas, nin movilizacións cívicas. Iso dalle o golpe definitivo a todo este proceso. Dalle a verosimilitude, dalle a visualización, dalle o toque para moita xente que desconfía
porque procedemos do franquismo. E a desconfianza segue existindo aquí. Mais alá de que sexamos galegos ou non, a desconfianza existe fora de Galicia tamén. E a xente desconfía. E creo que iso, hai moita xente que desconfía, e creo que iso nos deu a todos que participamos nisto, nos deu unha visualización de que se estaba facendo ben o camiño, de que non era o tema, como decía Monse antes, de que uns falan desto, uns ponen un nome da rúa ou outro, con todas as miñas evidentes aprobacións, pero o que se visualizou deso non foi iso, senón que foi que toda a sociedade, toda a política, todo o gremio de historiadores apoiaban a esta resolución e apoiaban este proceso. Ben, canto me queda? 10 minutos. Bueno. Ben, nos primeiros días de xullo de 2020 tivo lugar o xuízo sobre a propiedade do Pazo. O xuízo sobre a propiedade do Prazo, tivo, xa digo, todas as institucións, a Xunta por Pazo da Deputación da Coruña, tamén non move únicamente, non estaba falando únicamente de Meirás, senón que move o que o Consello de Memoria Democrática do Concello da Coruña tamén faga peticións de informes sobre a Casa Cornide, sobre o nome das rúas, da última reunión feita. Ben, e ten lugar o xuízo. Nese xuízo, en pouco tempo, en 2-3 meses, sai a sentenza. Unha sentenza que creo que é o punto chave do proceso a partir dese momento, dos pasos seguintes. Porque a sentenza rebatía unha a unha todas as consideracións da defensa baseándose nun discurso histórico. É dicir, nos daba aos historiadores, aqueles que traballamos sobre isto, os investigadores, aqueles que bucean nos arquivos tamén, nos daba o crédito que para moita xente tiñamos, pero que necesitaba ser refrendado polos tribunais. Necesitaba ser refrendado polos tribunais de justiza. Eu creo que a lectura desa sentencia marcou o camiño de como se tiña que facer as cousas. Con diálogo, con debate, pero todos tendo en mente cal é o único obxectivo para todos. Hoxe en día, a lectura da sentencia corrobora a necesidade deses historiadores. Pero, sobre todo, o informe o que puxo ben en claro é as diferencias entre os usos, entre a teoría da ditadura e os seus usos. Aquelo que se elaborou, aquelo que fomos ali a falar delo, etc., falábamos do que sempre falamos nas clases, do que sempre falamos entre debates, pero poucas veces temos a posibilidade, e non necesariamente hai unha especial carencia por pasear diante dun tribunal, pero sí é verdade que a opinión do historiador nese momento, a opinión dos historiadores, foi, creo que, decisiva para darlle baseada no rigor e na investigación. Ben, para rematar, permítame facer para rematar, ainda me queda outro cuarto punto, permítame facer unha breve alusión ao motivo último destas xornadas, porque a mí tamén me gustaría entrar no debate, non? Ben, creo que hai unha necesidade de marcar debidamente o pasado, non? Creo que hai unha boa parte da estrutura de análise xurídico que existe na actualidade, non foi quen de marcar unha fronteira nítida entre unha e outra realidade e precisaba do traballo dos historiadores para facelo. Porque hai conceptos semellantes, como que vos mencionaba anteriormente da administración pública, que son aplicados en contextos distintos, conceptos semellantes que son aplicados en contextos históricos distintos, non dan realidades semellantes, senón que dan realidades distintas, dan percepcións distintas. E isto é o que creo que a sentenza de setembro de 2020 remarcou. Volvo a insistir, conceptos semellantes aplicados en contextos distintos non dan realidades semellantes, senón que dan realidades distintas. E isto é moi claro neste proceso. Ben é certo que o proceso que tivemos dende a dictadura á democracia é un proceso que se chamou transición, volvo a insistir nelo. E isto temos que telo en conta porque provoca certas eivas que tardan en solventarse, de acordo, pero que este proceso creo que é ben claro. En grande parte porque a transición marcou, avanzado o tempo, non tanto nos anos 80, nin principios dos 90, pero avanzando o tempo a transición marcouse casi como unha ideoloxía de Estado para boa parte dos sectores políticos deste país. Unha ideoloxía de Estado na que o Estado
E a transición, e como se fixo a transición, é, digamos, a representación do Estado. E non, había outras maneiras de facelo, eso os historiadores tamén o sabemos. Había outras maneiras de facelo. Pero, bueno, independentemente disto, creo que todo aquilo que é chamado o franquismo, a cultura dominante do franquismo, moitas cousas, moitos valores conceptuais que están debaixo da práctica, non tanto de teoría, da práctica do franquismo, quedaron sen indagar, quedaron sen traballar, e se nos transmiten 80 anos despois ou 90 anos despois, prácticamente sin variación en algúns casos. Non en todo, pero sí que hai algunhas cuestións. Creo que o caso, volvo a insistir, o caso das propiedades da familia Franco non é porque lle teñamos manía a familia Franco, sino porque representa unha maneira de ser. Representa uns usos de como facía a ditadura, e a ditadura, querámoslo non era unha ditadura digamos, consensuada ou asamblearia, sino que tiña un dictador que era fonte de lei en si mesma. Vamos, isto creo que foi indudable, foi unha das pezas claves tamén da sentenza, sen dúbida, non? Desvirtuar isto, non? Ben, creo que a súa análise, con rigor de feitos, vai axudar a diseccionar as súas bases, e non deixalo, criticalo, traballalo, debatilo. Isto foi o que fixemos durante todos estes anos, entre sectores moi distintos, de procedencias ben distintas, políticos, institucionais, asociativos, historiadores, profesionais do pasado. Creo que todos eles, traballando nese camiño, contribuímos a non facer unha mera crítica superficial, a non deixalo nun mero, perdonadme a expresión, nun mero debate político, entre comillas. Non era a cuestión de quen gañaba a quen, senón que era que había un obxectivo común e todos traballamos en beneficio diso. Non é unha cuestión de marcar muros, é unha cuestión de traballalos, de rompelos, de traballar o único muro que existe é, evidentemente, o que está da democracia contra os que están antidemocracia. Ese é o único muro que debería existir. Un muro que, dende logo, tampouco debería existir, pero que, dende logo, se te tens que colocar en algún lado, evidentemente, tens que colocar nese sentido. Quero decir, esa diferencia, creo, esa non existiu no proceso. E iso creo que foi a clave, porque a clave non foi tanto o que se facía, o clave non é tanto a Casa Cosmide, o Meirás, ou as estatuas, senón como se facía. A clave do éxito foi como se fixo. Isto é unha opinión evidentemente persoal, pero creo que foi a clave máis ou menos asumida, creo que por todos disto, non? Meirás xa sabemos como se fixo ese proceso. Na Casa Cosmide é un proceso semellante. Todo o mundo vai traballando nese camiño. E na Casa das Estatuas, evidentemente, sí. Gracias. Coda final, xa, para rematar. Coda final. Bueno, podería afondar tamén un pouco cales poden ser as perspectivas para facer Meirás do grupo de usos, pero tamén é verdade que o grupo de usos ten que debatilo, temos que debatilo, estamos empezando aínda nese camiño, e que, bueno, cada quen pode ter a súa perspectiva, pero que sí creo que temos como perspectiva común e que queremos facer daquelo algo dinámico. Evidentemente que non sexa un Sama in dous, evidentemente iso non. E iso o Estado democrático ten que ter as garantías suficientes para que iso non se produza. Que ese relato non se perda, que o relato que queres marcar non se perda. Agora, a entrada de facelo algo atractivo para a xente ten que estar, non que chega un punto en que se esqueza tanto que, dende logo, aquelo ten que ser, dende a miña opinión, hai dúas patas ben claras. Unha é, evidentemente, Pardo Bazán, é un edificio construído para ela e que ten toda esa referencia, etcétera, literarias, etcétera, construída por ela, e a outra é, sen dúbida, o franquismo. O franquismo non é explicado dende a perspectiva de Franco, senón é explicado dende o franquismo, dende o que era o franquismo nos usos, no cal implica, evidentemente, tamén as víctimas, o cal implica tamén, evidentemente, tamén a memoria. Pero, se queremos facer algo productivo de Meirás, no meu caso persoal é o que pretendo, se queremos facelo retornar á cidadanía, aquelo ten que vivirse, sen caer no esperpento que acabamos de ver fai un momento, non? Ben, como coda final, simplemente como apreciación, isto é unha... Moitos me chaman optimista moitas veces, pero, bueno, algúns me chamarán inxenuo, dame igual. Pero eu creo que hai que, neste caso concreto, creo que podemos ver desta maneira. Dúas cuestións persoais. Unha máis persoal.
Levo, e é sobre o presente, levo máis de 30 anos traballando nisto. Non me quero facer ninguna, pero levo, moitos dos que estades aquí me coñecedes, e levo máis de 30 anos dando conferencias, charlas sobre memoria, vítimas, etc. Pero tamén teño que decir que ben doado destruir é moi difícil construir. Aqueles períodos que existen en construcción teñen que ser mantidos. Todo isto me leva á relación da última frase de Casado, a frase de esa diferencia entre lei e democracia falando da Segunda República. A frase de Casado, para todos os que levamos traballando nesto tantos anos, é tópica. Estamos afeitos, típica, que todos os anos que defendan que os gobernos republicanos non foron demócratas, é dicir, a ausencia de democracia, especialmente dos gobernos a Aznar, a ausencia de democracia foi unha clave, unha peza sempre da crítica destes sectores. E senón, por exemplo, podemos acordarnos, non fai tanto tempo, de Bono quitando a bandeira republicana das Cortes. Quero dicir, isto non é un feito, xa digo, non únicamente dun sector, senón dun sector moi amplio da poboación, vale? Ou polo menos representante da poboación, non necesariamente ten por que ser da poboación, pero, bueno, representantes públicos da poboación. A mí non me soou nada extraña esa frase de Casado. E isto pasou ata agora, porque eu o que quero explicar é que a mí o que me sorprendeu non foi a frase de Casado, o que me sorprendeu é a reacción de boa parte dos sectores que reaccionaron frente a isto. A mí sorprendeume por primeira vez que houbera sectores moi evidentemente vencillados ao goberno que defenderon de unha maneira tan clara que aquilo era a democracia. Xa non estou falando daqueles sectores máis de esquerda. Non. É que a proposta de Casado, a frase de Casado soou ata case fora de tempo. Fora do lugar. Volvo a insistir, estamos vivindo tempos de cambio. A crise que nos arrasou dende fai 10 anos e agora a pandemia está nos facendo vivir tempos de cambio acelerados. E a xente cambiamos, ainda que non o notemos. E cambiamos a maneira de ser e cambiamos a maneira de actuar respecto disto. A frase de Casado que se podía decir fai 3-4 anos e sonaría normal para a maioría de nós, a moitos agora lles chirriou. E isto é o que me sorprende. Creo que hai unha esperanza detrás disto. Como tamén acontece co caso do Val dos Caídos e do Pazo Meirás. Vos credes que esta reacción da sociedade tan positiva non ten nada que ver cos procesos que se están levando adiante? Ao contrario, reafirman, se retroalimentan no sentido de concienciación democrática da sociedade. Se retroalimentan. Non estou falando de éxito, volvo a dicir, porque ningún dos procesos que veño a falar agora está acabado aínda, ningún está rematado. Incluso o de Meirás está sub judice aínda. Pero creo que temos que dar eta. Ahora, chirría que non consideren democrática a Segunda República. Eso é un paso que, xa digo, levo moitos anos traballando nisto e creo que nunca vin unha reacción neste sentido tan asumida pola sociedade. Para rematar xa. Creo que todo isto é un proceso evidentemente moi complexo, un proceso no que interveñen moitísimos factores, que vai tomando rumbo, non porque os políticos acorden agora delo agora, senón porque agora, no contexto histórico no que nos atopamos, para moitos sectores da poboación é moito máis dado observar o quente bafo no cogote das posicións totalitarias, contra todo tipo de dereitos e antidemocracia. Unha sociedade esgazada, unha sociedade rota, ten dos extremos. Pero xa o sabíamos os historiadores dende os anos 30. Isto non quere decir que se volva a reproducir, pero sabemos que iso produce estes efectos. Por iso estamos aquí. A nosa vacina é a continuidade dos cambios. A nosa vacina é a continuidade destes cambios. E máis alá de que os cambios se fagan dun xeito determinado, do xeito que se fan os cambios. Porque volvo a insistir, a experiencia que temos respecto do proceso de Meirás levounos a que tivemos éxito. E a proba dese éxito e da constitución da democracia é Meirás. Nada máis. Moitas grazas e perdoade o retraso.